Presentamos a homenaxe da mocidade a Rosalía e Castelao, un acto moi simbólico para a mocidade nacionalista que cada 24 de xullo organizamos no Parque de Bonaval. Este ano presentamos unha nova edición que está pronto de chegar aos 20 anos deste acto e neste 2016 pois, contaremos na acto de homenaxe coas intervencións de Lucía Veciño, que nos acompaña, que é a responsable nacional da Asamblea de Mulleres de Galiza Nova, coa portavoz nacional do BNG, con Ana Pontón, e o mesmo Alberto Mera, secretario xeral de Galiza Nova. Contaremos coa actuación, cun concerto da banda de rock galego que está arrasando, que desde as súas posturas reivindicativas de compromiso co país, de inmensa rebeldía, que é Nao. Estamos encantados de que Galiza Nova nos convidara a participar desta homenaxe, xa que para nós tanto Rosalía como Castelao son dos referentes tanto ideolóxicos como culturais que levamos na banda. Nós seguimos pensando que seguimos vivindo nunha colonia, un país colonizado tanto culturalmente como ideolóxicamente, incluso podemos decir pois mesmo policial e militarmente, e para nós é un orgullo reivindicar a súa figura neste concerto e estar participando de todos os actos en torno ao Día da Patria. Como nacionalistas, como independentistas, pois así o defendemos. Con este acto queremos homenaxear e queremos lembrar a dúas persoas, dous símbolos, Rosalía e Castelao, para todas as mozas e mozos que loitamos polos dereitos que como galegas e galegos nos corresponden. E que a vixencia do seu pensamento e das súas denuncias seguen máis de actualidade que nunca, non? E senón que lle pregunten a eses máis de 140.000 mozas e mozos que emigraron desde que chegou Feijóo, se toda esa denuncia de emigración que había por parte de Rosalía non sigue habendo a hoxe case nas mesmas condicións, marchar de Galiza, escapando da precariedade, para vivir prácticamente tamén a miseria en Castela, en América ou en Europa.